Está precioso o bolo, está preciosa a plaza, hai un ambiente que dan ganas de que empecemos a calar os que estamos falando para empezar a pasalo ben e a disfrutar e tamén mercar neses produtos tradicionais. Además, hai moita xente coñecida, moita xente do bolo que, bueno, eu coñezo personalmente, que circunstancialmente as vexo noutros lugares e sempre din que son do bolo, son moi orgullosos a xente do bolo de ser do bolo. Eu todos os que coñezo pois do Barco, que son do bolo, sempre recordan que son do bolo e ahora os vexo aquí, dá gusto ver como están comprometidos, dá gusto ver todos estos postos de produtos tradicionais e actividades que teñen que ver coa produción de produtos de cercanías. Isto é desenvolver o rural, dá gusto esta actividade turística como é a romaría na que estamos, a romaría armandiña turística e cultural, que pon en valor os recursos e o patrimonio cultural neste caso, como é o castelo e esta plaza e o propio entorno urbano do casco antigo do Bolo. É un placer esta iniciativa, este é o camiño. En este sentido, o Goberno de España vixía e empurra para este tipo de actividades e no caso do Concello do Bolo, pois financia 3 iniciativas que o alcalde e a corporación con moita vista propuxeron para desenvolver e fixar poboación no Bolo, que son unhas líneas nas que se traballan os 3 grandes problemas, considero eu, do mundo rural, que son a vivenda, unha línea de axudas do goberno que eles propuxeron para restaurar vivendas que moitas veces no rural estánse perdendo. A segunda línea é unha oficina de emprendemento para tomar iniciativas económicas e que a xente poida desenvolver o seu traballo ben de maneira directa no territorio ou ben a través de internet, pero sempre no territorio, no mundo rural. E a terceira é poñer en valor os recursos arqueolóxicos e turísticos o que se trata, o que estamos facendo, o que está facendo a corporación, que está facendo o alcalde Alberto no día de hoxe. Así que nada máis, simplemente que disfrutemos todos, que disfrutemos deste día, desta xornada, pois que hai un montón de posibilidades de pasarlo ben e disfrutar, que falemos entre nós e que sintamos todos o ben que se está no Bolo. Gracias.